E agora, con permiso do presidente, teño a obriga moral de pedirlle, por un tema de urxencia inmediata, que traslade a conselleira de Medio Ambiente que non se pode permitir que o próximo día 3 de febreiro se produza en Galicia unha matanza de raposos como a que está a promocionar e a patrocinar a Xunta de Galicia. Lle pido, por favor, que o traslade. Xa sei que non é oportuno, pero o tema é tan grave para que o sepan. Hai medios internacionais de prensa e de televisión que van a vir a Galicia e van a transformar vostedes Galicia en un fito de vergoña para todos os galegos. Non permitan que o día 3 de febreiro se faga unha matanza de raposos con Campeonato de España de raposos, de caza de raposo que se leva facendo desde fai máis de 10 anos só en Galicia, porque en outros sitios xa non se atreven nin a facelo e moito menos en promocionalo. Moitas gracias. Gracias, señor Casal.